Ben, pois desde o BNG convocamos esta rolda de prensa para facer a avaliación do que foi a Semana Europea da Mobilidade, non? Que finaliza mañá, non? E que pois comezou se non me equivoco, día 16, non? Que era do 16 ao 22. Ben, pois desde o BNG evidentemente xa para comezar, non? Chámanos moito a atención a propia programación da Semana Europea da Mobilidade, que consistiu, bueno, por resumilo, non? Entre outras cousas, pois por visitas ás cocheras da compañía de tranvías, por uns monólogos no transporte urbano e por, bueno, diferentes carreiras en medios de transporte individual, non? Ben, nos entendemos que a Semana Europea da Mobilidade non é un acontecemento, bueno, circense, non? Ou de espectáculo, senón que ten que ser unha semana na que se reflexione sobre, bueno, cal é a mobilidade da cidade e cales son as propostas ou as iniciativas políticas e tamén, por suposto, das asociacións que teñen propostas en materia de mobilidade, non? Bueno, pois para mellorar o que é a mobilidade na nosa cidade. Ben, creemos que con ese objetivo non se acabou nesta semana, moito menos con esa programación, non? E moito menos, bueno, con espectáculos, non? Como que se deu outro día, non? Que con esa carreira de concelleiros en diferentes medios de transporte, non? Onde se demostrou que a bicicleta gaña o autobús, e eu non sei, vamos, se o quere facer máis adrede o concelleiro de mobilidade non lle sae como demostrar o seu fracaso en política de mobilidade e como demostrar que realmente non están cumprindo tampouco co seu programa electoral en materia de mobilidade, non? Porque o que se procuraba e o que se prometía en materia de mobilidade no programa electoral da Marea era, por unha parte, a reordenación do mapa de rutas de autobús urbano, a priorización do paso mediante plataforma reservada en vías principais e mellora na accesibilidade de paradas, non? É dicir, aquí nin se está traballando, nin se ten pensado implementar a reordenación de mapas de liñas de autobús urbano, nin se puxo en marcha o carril bus, esa plataforma reservada, nin se está traballando, por suposto, na mellora de accesibilidade en paradas. A propia carreira, non, de concelleiros deixa claro que o autobús non está sendo eficaz na nosa cidade. Evidentemente, a vista está de todo o mundo, é un feito obxectivo que non se mudaron as liñas de bus, non? Outras cuestións que se prometía no programa electoral da Marea Atlántica era a fiscalización da concesión da compañía de tranvías acompañada dunha revisión das tarifas, non? Implantación da tarifa plana anticipada e bonificacións por familia numerosa. Aí a fiscalización limitouse ou foi enfocada a aplicar o regulamento europeo, polo que declaraban caducada a concesión da compañía de tranvías en novembro do ano 2016 e no mesmo acordo acordaban, valga a redundancia, determinaban 2 anos de prórroga que van vencer xa agora, non? E que pasa? Que sí, a fiscalización, digamos, poderíamos dicir que se produciu, pero sin ningún plan alternativo, non? É dicir, non sabemos que vai pasar co transporte urbano da nosa cidade con ese contrato. O que sí sabemos, e o que nos dixo o concelleiro de mobilidade no último pleno, que é que se vai revisar o convenio do 86 coa compañía de tranvías, o cal realmente nos deixou absolutamente inquedas, non? Porque o que nos dá a entender é que se vai continuar, non, con este convenio, con este contrato coa compañía de tranvías, e que o único que se van a revisar prezos. Claro, pero es que aquí non é a cuestión só do prezo, que é importante, evidentemente, porque estamos falando dun contrato leonino polo cal a compañía de tranvías tivo moitísimos máis beneficios dos que lle correspondía polo equilibrio económico da propia concesión, non? Pero non temos as propostas en riba da mesa, non temos ninguna planificación de cando se van a aplicar, nin de como, nin nada, non?
Iso se fala de prezos, insistimos, nada de liñas, nada de horarios, nada de frecuencias, nada. Só se fala no prezo, que é unha cuestión importante, pero evidentemente non é o único, non? Outra das cuestións que se falaba no programa electoral era a posta en marcha e sinalización de roteiros prioritarios para peón e bicicleta, facendo uso de carril bici en vías principais e por calzada en vías de zonas de 30 ou 20 km por hora. Aquí é certo que hai algúns tramos de carril bici que se están poñendo en marcha, pero, por exemplo, hai outros tramos como da Rolda de Outeiro, non? Que foi bastante polémico últimamente, no que, por exemplo, ainda non está sinalizado o ciclocarril en sentido Calle da Merced, Rúa da Merced, Pérez Ardá, non? Entón, bueno, creemos que tamén nese sentido está sendo insuficiente. E como último ou penúltima promesa da Marea Atlántica no programa electoral estaba o deseño e a implantación dunha rede de aparcamentos disuasorios conectados co transporte público. Ten 0 aparcadoiros disuasorios neste mandato. 0 aparcadoiros disuasorios. E máis, o único aparcadoiro disuasorio que existe non está conectado coa rede pública de transporte urbano e non se está... Parece que non se ten pensado tampouco conectar, porque, como xa dixemos, non está tampouco o cambio de liñas en riba da mesa, non? Anunciouse, iso sí, como mínimo unha vez ao ano que se iba a implementar, pero nada de nada, non? E a última promesa da Marea Atlántica foi o análise do estado da concesión do servizo da hora, non? E dependendo da súa situación da licitación do contrato, valora a súa remunicipalización. Ben, isto xa sabe todo o mundo que nin se produciu e que tampouco realmente se foi bueno, pois nin sequera sensible cos dereitos laborais, porque, como sabedes, houve 6 persoas que foron despedidas coa nova licitación, non? E co cambio de empresa, non? Por lo tanto, nos vemos que no programa electoral da Marea Atlántica non se está cumprindo agas unha cuestión mínima que é o do carril bici, pero en xeral non hai un cumprimento do programa. Ben, que fixemos desde o BNG neste mandato? Ben, pois puxemos en riba da mesa as nosas alternativas en materia de mobilidade en numerosas ocasións, non? Chegamos a levar ao pleno pois 3 mocións, ata 3 mocións non relativas ao asunto de mobilidade, por non falar das numerosas preguntas orais que lle fixemos ao responsable de mobilidade no pleno, non? A comezar por unha moción presentada en xuño de 2016 que foi aprobada con 17 votos a favor, o da Marea Atlántica, o do Partido Socialista e o do BNG, e realmente non se ten aplicado absolutamente ningún punto desa moción, non? Que era deseñar a cidade cunha mobilidade urbana sustentável a través dun verdadeiro plan de mobilidade, contar coa mobilidade peonil como unha das primeiras prioridades da mobilidade urbana, revisar a concesión outorgada á Compañía de Tranvías e o regulamento do Servicio de Transporte Urbano da Coruña, adoptar as medidas necesarias para mellorar o transporte público colectivo, con rutas, frecuencias, gratuidade de transbordos, cunha verdadeira conexión entre os barrios da cidade, polígonos industriais, centros médicos, distintos medios de locomoción e puntos estratégicos da cidade, reformular a tarxeta Milenio, que eso, bueno, en fin, a ver como remata, non? E crear unha rede de carril bici ampla e útil que permita percorrer toda a cidade coas correspondentes zonas de estacionamento públicas. Ben, nos creemos que non se ten cumprido na globalidade esta moción, que realmente o goberno municipal non está traballando en promocionar unha mobilidade urbana sustentável o acceso de todo o mundo, porque realmente o que se está traballando, sí, é algo no tema do carril bici, pero temos que recordar que non todo o mundo pode utilizar a bicicleta, si todo o mundo pode utilizar un espazo público que sexa seguro e que sexa pois, amplo, non? E si todo o mundo pode utilizar o transporte urbano. E realmente non se está traballando nos medios de transporte accesíveis para todo o mundo, non?
E aí hai unha exixencia e unha exixencia que se está poñendo en riba da mesa por parte de múltiples asociacións da nosa cidade que nos están facendo chegar a nós, que hai que, dunha vez, primeiro, traballar sobre o transporte público, sobre as rutas, sobre as frecuencias, sobre os horarios e sobre os prezos, e que hai que traballar sobre unha nova ordenanza de mobilidade. A ordenanza de mobilidade que temos no noso concello está absolutamente obsoleta e non está recollendo moitos dos medios de transporte que, por certo, se empregaron na carreira de mobilidade, non? Que tiveron a ben facer os concelleiros, non? Entón, nos queremos ir na propia Semana Europea da Mobilidade tamén se recollen actividades, non? En patinete, en monopatín, é dicir, actividades en medios de transporte individuais, e a propia ordenanza de mobilidade, ao estar tan desactualizada, non está recollendo eses medios de transporte. Temos que recordar que hai concellos no noso país que xa están traballando sobre ordenanzas de mobilidade co tecido asociativo, como pode ser Pontevedra, non? E nos creemos que hai que camiñar hacia iso, non? Hacia ese traballo da ordenanza de mobilidade, hacia ordenar o espacio público, primeiro, para priorizar os peóns, e dentro dos peóns priorizar os nenos. Hai que tomarlle a medida á cidade coa medida dos nenos, como se fixo en Pontevedra, porque unha cidade segura para os nenos é unha cidade segura para absolutamente todo o mundo. Entón, eso é o primeiro. O segundo, ordenar o transporte público para que sexa eficaz e para que atenda a necesidade das maiorías da cidade, e, evidentemente, ordenar tamén o espacio público para que poidan transitar con seguridade eses medios de transporte individuais que poidan convivir cos coches e que poidan convivir tamén cos peóns, non? Eu creo que aí queda moito traballo por facer nesta cidade, e entendemos que a Marea Atlántica non ten dado pasos nin decisións, nin ten tomado decisións nesta materia. A mobilidade da nosa cidade está, exactamente igual ou prácticamente igual para a maioría das coruñesas e os coruñeses que en 2015. Eu creo que pasamos 3 anos perdidos nesta materia, e creemos que hai que poñer, que hai que avaliarlo, non? E que temos que ser críticas con isto, porque realmente, eu creo que todas e todos podemos coincidir con que a mobilidade e a circulación da nosa cidade é bastante caótica e que merece que se atenda, non? E que se corrixa este tema, non? Non sei se tedes preguntas sobre o respecto. Sobre o respecto, non. Sí, demasiado igual. Porque logo resumir é un complexo. Sí, porque son moitos fontes. Sí.